Para el Partido Socialista son los presupuestos del bienestar social. Un orzamento que pretenden potenciar o que son servicios públicos fundamentais nun marco de contención da presión fiscal en unha situación que, sendo a nivel global de crisis, é unha situación, dende un punto de vista financiero e de solvencia deste Concello, moi boa. Para el BNG, unos presupuestos justos y necesarios. Uns investimentos que fan unha incidencia moi directa na vida da xente nos barrios, con máis de 40 actuacións en diferentes barrios da cidade e máis de 20 en parroquias, en todo tipo de infraestructuras, e non só é unha cuestión cuantitativa, tamén é unha cuestión cualitativa no xeito de gobernar. Para el PP, costosísimos, irreales, irresponsables y despilfarradores. Después del cansancio de la campaña electoral, venía relajado, con ganas de ser lo menos crítico, lo menos ácido posible, pero a medida que los oía a ustedes hablar tenía envidia de ustedes, porque yo había tenido que leerme el tostón de los presupuestos y resulta que ustedes tenían una novela rosa entre las manos. Y resulta que no estamos viviendo en Ourense, estamos en Teatrauria. Es una nueva ciudad, Teatrauria. Estamos aquí debatiendo los presupuestos de Teatrauria en vez de los presupuestos del Concello de Ourense. Lo cierto es que la sesión se convirtió en una discusión que se prolongó durante 3 horas. Estaban acostumbrados a gobernar e parece que botan de menos non estar aquí no poder. Dá a impresión de que venden ustedes o produto de que se podía pechar este Concello e que funcionaría igual porque o orzamento estáse tirando a un pozo negro. Pois non, nós estamos aquí gobernando e cando non gobernemos estaremos na oposición para controlarlos a vostedes. Xa non pode chegar aquí e dicirnos, aunque levanto o tono de voz, o que van a facer con este presupuesto de 2009 porque non o creemos. Non o creemos nós nin os cidadáns. O único certo e creíble, o que é documentado, é que os orzamentos do 2008 foi que a súa administración duplicaba por 2 gobernos paralelos. Sepa, señor alcalde, que se votamos en contra destes presupuestos non é porque sexan os máis altos da historia da cidade, senón porque nunca tanto diñeiro foi empleado en tan pouca cousa. Este Concello, desde hoxe, vai a contar cun orzamento razonable, cun orzamento equilibrado, que creo que cumpre cos obxectivos do Goberno municipal para un ano difícil e que, desde logo, entendemos que esta administración ten e debe que poñer toda a súa enerxía a prol de mellorar a situación dos homes e mulleres que viven no noso municipio.